Como nos dice Xanta Babada, pasaba por Santiago de Compostela, mirade unha das rúas máis afectadas na capital galega, a Rúa dos Pelamios. E mirade por aí, porque estades vendo os coches totalmente anegados, esa rúa chea de auga que acabou entrando nas casas por moito que os veciños, atención, intentaran incluso ir ás arquetas, os sumidoiros, levantalas e limpalos. Non houbo maneira porque había auga por todas partes e acabou entrando ata as cociñas, ata os salóns das casas. Entrou todo cheo de barro e varios centímetros. Por exemplo, veciños como a Luís, que nos di que grababa como entraba a auga a chorro na súa casa, cos recordos que temos, a verdade é que a angustia foi máis que moita, pero sen dúbida a casa máis afectada aí nos Pelamios foi a de Milagros. Mirade por aí, porque a auga chegou arriba, mirade. Bueno, vos aquí na vosa casa de Pelamios amenceste xa como que en di ca auga ao pescozo, non? Sí, eu cando baixei da cama, pois cheguei e xa estaba todo inundado. Fai anos era moi habitual, agora xa facía uns cuantos anos que tanto non se inundaba. Estaba todo atascado e entonces, claro, non tragaba nada e, claro, ca cantidade de agua que choveu, pois foi isto o resultado. Luís, vos amencestes hoxe aquí na Rúa dos Pelamios, na túa casa, ca auga ao pescozo xa, non? Sí, directamente, sí. Ás 8 menos cuarto, sí que baixaba a almorzar e xa vin na porta da casa que entraba auga a raudales. Vin a fiestra e atopei meu barrio, pois te podes imaginar con medio metro de auga, coas desaugues completamente tupidos polas follas, pola maleza, fixo que non desaguara e todos os meus veciños, nos incluído, temos ahora un lío na casa. Por onde daba auga cando vos puxestes a chicar? Pues cuando empezamos más o menos llegó por el tobillo. La calle llegaba, la gente estaba pasando y llegaba por las rodillas. Por aquí más o menos estaba el agua, estamos viendo ya que iba a llegar a la ventana. En estes muebles, aquí. Pois mira, eu levo 61 anos vivindo aquí e temos tido 81 centímetros dentro medido. Estaba isto tan inundado que salía polas ventanas. Polas ventanas. Mira. Eu, concretamente, a miña familia chegamos aquí fai agora 18 anos e naqueles primeiros 3-4 anos inundábase cada inverno. Eu mesmo esta mañán levantei todas as alcantarillas que puden e as alcantarillas deste lado, ainda que levantaba, xa non botaba agua porque estaban completamente atacadas dentro. Antón, polo que vexo ti amencistes ca auga dentro do coche, máis ou menos por onde daba? Mais ou menos, están aí as marcas, foi casi por encima da roda. Tiramos do que temos. Antes estaba cunha cuchara, pero mellor así. Dame medo arrancalo, dame medo probar. Tedes que lamentar algún daño material ou todo quedou un pouco non gorro? Bueno, la rumba, por ejemplo, se ahogaba. La casa tiene 2 plantas, hemos empezado a subir cosas hacia arriba y bueno. De hora de inverno, primeira vez que choveu así tamén un pouquiño fuerte, pero entoume un pouquiño nada, pero isto non, isto foi moito. Llevamos limpiando 5 o 6 horas, por aquí igual. Es importante mantener esto un poco limpio para que no vuelva a suceder lo mismo.